carreira, ya se deu teléfono. Va, arriba Samu, moito máis arriba, Ale, ale, arriba. Terceiro clasificado foi Nicolás Arias Fernández. Segundo, Antón Martínez Domínguez. E primeiro, Noel Villarravide Varela. Terceiro clasificado Nicolás Arias. Segundo, Antón Martínez. Primeiro, Noel Villarravide. A categoría C feminina, a terceira clasificada foi Paula María Castro Gil López, segunda María Carballido Castro e primeira Sara López López. Categoría C masculina, o terceiro clasificado foi Cristian Santos Buján, segundo Javier Penacuesta, en primeiro Adrián Laje Gil. Recordamos, categoría C masculina, Cristian Santos Buján foi terceiro, Javier Pena segundo e primeiro, Nora Boa, Adrián Laje.